A contaminación por microplásticos chegou ao pai dos ríos galegos. Carlos Antunes, director do Aquamuseum de Vilanova de Cerveira, que participa no proxecto Migramiño en colaboración coas universidades de Vigo e do Porto, confirma a presenza destas partículas no estómago de enguías do Miño. Documenta con imaxes a entrada na cadea alimenticia deste animal a medio camiño entre a carne e o peixe, mediante o peixe rei de auga doce, cuxo nome é Atherina boyeri. Trátase, explica o biólogo, de fibras plásticas en contidos estomacais desta especie, moi importante na alimentación de depredadores como a enguía. A súa localización é sorprendente ao tratarse ademais dun cauce fluvial, xa que o máis usual era encontrar estas partículas no peixe e no marisco en diferentes rexións mariñas da terra e tamén na sal. A confirmación científica chega co arranque da campaña da lamprea no Miño e a pouco máis de 15 días de que a Fundeu BBVA dera a coñecer o vocablo microplástico como a palabra do ano 2018. Existen dous tipos destes fragmentos de plástico que se convertiron nunha das principais ameazas para o medio ambiente e a saúde dos seres humanos. Antunes explica que ata agora identificaron o que se coñece como microplásticos primarios. Trátase de precursores industriais como os pellets. Estas microesferas son utilizadas moitas veces na industria como materia prima para producir obxectos de plástico, mais os microplásticos existentes no medio acuático tamén proceden da degradación de outros maiores como bolsas de plástico, envases e redes de pesca, que é o que se coñece como microplásticos secundarios. Ademais do impacto no medio ambiente, Antunes advirte que a inxestión de plástico por parte dos organismos pode conlevar tamén unha contaminación química dada a toxicidade de algúns produtos que compoñen o plástico circulando pola cadea alimentaria ata chegaren ao ser humano. Durante os mostreos é cando se practicaron estas achádegas. Ningún sistema natural está a salvo, coñecer as fontes é importante para lexislar e cambiar actitudes, reitera o responsable deste Museo de Auga Doce de Cerveira. A angula nace no río, mais a súa vida móvese entre dúas augas, as fluviais e as do Atlántico, onde se desenvolve. As larvas nacen no río, onde permanecen durante preto de 4 anos. Logo sufren unha metamorfose, tras a cal desprázanse seguindo a corrente que as levará até o mar. Cando acadan a madurez sexual, as lampreas regresan ao lugar exacto no que naceron para reproducirse e morrer. Para Antunes, a prioridade é sensibilizar e concienciar os legisladores, máis especialmente aos cidadáns, cambiando actitudes. Con esta intención está en marcha na zona coñecida como Val do Miño e que reúne a 4 municipios do norte luso unha campaña de visibilización do problema con actividades para promover un maior coñecemento e unha mellor xestión dos residuos sólidos urbanos. A campaña da lamprea continúa con normalidade e sen grandes capturas, aínda que é cedo demais para facer valoracións, din os pescadores. Isto é o que decía Mónica Torres para A Voz de Galicia, alá polo 15 de xaneiro do 2019, antes da pandemia, falando baixo título, como digo, para A Voz, os microplásticos chegan ao río Miño. Hola, hola, moi boas, como estades? Eu son Germán Esteve, do Germano a Portuguesa, e aquí estades nun novo episodio do Galiportus, este voso espazo galaico-portugués, esta vosa xanela, oportunidade de achegar as dúas beiras do Miño. Hoxe sí que podemos falar das dúas beiras do Miño, non metafóricamente, senón que realísticamente, porque hoxe falamos do Miño como tal, falamos de pesca sostible, de natureza, do río, do medio fluvial, limpo e ordeado. Benvidos. E benvidas. E hoxe estamos aquí en Radio Arín no 107.2 da FM con Carlos nos mandos técnicos, falando dun tema que nos interesa moito, moitísimo, porque representa o ADN tamén deste programa, que é, como sabedes sempre que nos escoitades, cando vos dé a gana nas plataformas, a hora que vos queirades, como dicimos, Un dos nosos obxectivos é unir as dúas beiras do Miño. E hoxe, por fin, e que ganas tiñamos, que mellor momento, como digo, aquí nos estudios de Radio Ariz, que recibir a dous ilustres convidados para falarmos do Miño e de moito máis, o que representa os ríos e o medio fluvial, como escoitastes, un medio fluvial decente e acorde ao século XXI. Teño aquí comigo, e xa falamos con eles, a Adolfo Álvarez Cuña, veciño de Ramirás, pescador desde hai moitos anos, activista da materia, fundador das xornadas das montaxes de mosca en Ramirás. Moi boas, Adolfo. Hola, moi bons días a todos. E temos tamén a Amador Alonso Rodríguez, que nos visita desde Pontareas, alá desde o Tea, a ver se o digo ben, secretario fundador da plataforma Defendendo Tea, e tamén membro do Comité Provincial de Pesca. Moi boas, Amador. Hola, moi bons días. Pois é unha maravilla tervos aquí comigo, conosco na radio. Agradecemos vos moito a visita e pensamos que este é un programa moi especial, porque vamos falar de algo que vai ata na bandeira galega, que é o propio río Miño, bueno, e máis ríos, non? Estamos no país dos mil ríos, sempre se di con respecto a Galicia, e vamos tocar tamén a cuestión do río. Despois falaremos con dous convidados do lado portugués para que nos ilustren. Comezo por vos. Cal é a vosa experiencia vital, Adolfo, por exemplo, relacionada co río, ca pesca? Cando che pega o chip na cabeza e dis: "A min isto é o que máis me gusta"? Pois creo que xa de moi pequeno. Creo que desde que teño uso de razón, pois xa me tirou o mundo da pesca. Primeiro o feito de tradicionalmente, non? Pois cebo natural e incluso o lance e tal, pero bueno, aí a unha edad de 13, 14 anos, pois mediante coñecidos e tal, metime un pouco no mundo da pesca mosca e ahora mesmo é o que practico. Podes dicir que levas desde pequeno, 30 anos no mundo do río, non? Sí, 30 anos ou incluso máis. Por que o río é tan especial, Amador? Por que hai tanta xente? Canto se calcula, tú que estás no membro aí de, bueno, na cuestión provincial da pesca, seguro que en Pontevedra tamén hai, bueno, hai outro dinamismo que sempre botamos en falta en Ourense. Canta xente se calcula que está relacionada co río mediante a pesca? Bueno, os datos oficiais son sobre unhas 40.000 licencias En toda Galicia? Que se fan en toda Galicia. E non sei se contan as gratuitas para rapaces e así. Estamos en que hai o problema do relevo xeracional, que sería moi importante, e hai que animar aos rapaces a pescar, dende logo, e hai que facelo atractivo os ríos e a pesca para enganchalos neste mundo. Que ten a pesca de especial? Porque ou como se pode enganchar aos rapaces, a xente nova, en algo que é tan tranquilo, pide calma neste mundo, non, de andar a correr e de que estamos sempre pendientes do móvil, que ten a pesca? Como nos pode enganchar? O estar en contacto ca natureza, aillado das demais cousas, e é unha actividade moi túa, non? Entre ti e o río e o peixe, donde tes que sacar o mellor de ti. Si queres triunfar e levar bo sabor de boca, tes que sacar o mellor de ti. Penso que psicolóxicamente é algo moi bo e que sería importante tratar de concienciar a xente nova para que o practique. Acabamos de escoitar un pouco na intro a cuestión da contaminación, falaremos un pouco de todas as temáticas relativas ao medio ambiente. Falaba outro día con Adolfo fora da antena nunha reunión que tivemos a problemática, acabades de escoitar a problemática dos microplásticos, non deixe de ser unha entre moitas. El dicíame que cada vez é máis difícil ver os ríos cuidados, limpos, medianamente pois ordeados, non? Que cada vez que vas pescar, Adolfo, cales son as problemáticas que ves? Moitas, moitas, non vexo interés de solucionalo. Pois desde contaminación, o incremento grandísimo tamén de centrales hidroeléctricas que xa as propias barreiras que son as presas, máis as variacións de caudal, pois. Interrumpen o paso natural dos peixes e do resto de macroinvertebrados que necesitan para comer e cada vez vai a peor e ca suma dos anos pois vaise fastidiando máis o tema. E logo tamén pois por parte das administracións non se está facendo moito, non se lle está dando importancia que se lle debería dar a un río para telo san e limpo. Adolfo é de Ourense, coñeces prácticamente, bueno, ríos de máis sitios, pero sobre todo a túa actividade sempre estuvo moi ligada ao Arnoia. O Arnoia moito, sí. Que sabedes, para os que nos esteades escoitando desde donde sexa, de Galicia, Portugal, da península, de Europa ou do mundo, Arnoia é o río máis grande íntegramente da provincia de Ourense, que acaba desahogando no Miño. E o Miño, Amador, é pois o pai de todos. Tú comentabas antes de comezar que te criaches prácticamente ali no Baixo Miño, non? Sí, eu son natural das Neves. Eu con 11 anos, 12, xa iba a pescar con meu pai, e tanto no Miño como nos afluentes, e dende esa seguido. Quitando un impás que estiven por motivos laborais en Madrid, pois, e aínda así cando viña e facía algunha visita. Pero, bueno, eu cheguei a botar 360 días no río. E que diferencias hai daqueles ríos dos 70, dos 80 a hoxe 2024? Como é o Miño, como era o Miño daquelas e como é o Miño hoxe? Máis limpo, por suposto que máis cantidade de peixe e bueno, sí que había máis xente pescando, había máis practicantes da nosa afición, pero creo que o asunto que veu fastidiando un pouco foi desde as fluctuacións de nivel do embalse de Frieira, que van a lo loco. Este ano ainda se mira ben. Que é iso? Para que non nos entenda nada, que é iso de fluctuación de nivel? Pois cando turbina Frieira e a diferencia que hai de cando turbina a cando non turbina. Cando produce a central hidroeléctrica. Sí, pode haber unha variación de caudal de 2 metros na variación, co cal moita bichería da que macroinvertebrados sobre todo e tal van a quedar expostos ao aire, cría de lamprea, cría de anguila. De feito, cando baixa o río é moi fácil mirar moito corvo, porque están a iso, a comer a bichería no gous. E despois a contaminación, como eu chamo, as falsas depuradoras, porque son máis decantadoras que depuradoras, que están vertendo, pero a saco. Por que falamos sempre, por que nos gusta falar sempre de Frieira especialmente, Adolfo? Para que se fan unha idea os nosos ouvintes, digamos que é a presa que está xusto no primeiro momento en que se cruza o Miño galego co Miño portugués, non? Exactamente. Despois de Frieira, pois non hai peixes migratorios. A presa de Frieira interrumpe toda a subida a todo o peixe migratorio. Quizáis algunha anguila consiga sortealo, pero será un porcentaxe moi moi baixo, moi baixo, pero o resto dos peixes migratorios non consiguen pasar, sortear Frieira. Entonces, pois claro, un río como é o Miño, o pai de Galicia, tan largo e tan grande, pois a partir de Frieira deixa de ser río para especies migratorias, é dicir, para os peixes máis importantes. Para moitos peixes que veñen tamén do mar, non? E veñen, sí. Falabades antes fora da antena, salmónidos, Sí, máis. Sí, no caso do Miño é, bueno, anguía e lamprea, salmón, reo e o sábalo e a sabella. Agora vamos un poquiño con toda a cuestión das especies que vedes aí máis en perigo. Sí que me gustaba preguntarvos un pouco pola cuestión máis técnica da pesca. Eu mañá decido que me gusta moito a cuestión natural e que quero relaxarme pescando e demais, como me armo? É dicir, a pesca é cara, a pesca é complicada, a pesca necesita pois moito artiluxo, como vedes a cuestión? Non. Non é necesario. Logo si acabas gastando según vas tú póndote límites. Non hai cana que nos chegue. Compramos hoxe unha pa unha cousa e ou cando empezamos a cana que che vale para todo, pero logo xa queres outra que para ninfa, outra para seca ou portocal. Pero nun principio desembolso non. Calquera que queira iniciar o rapaz ou tal, non vai a ser moito máis caro que calquera outra actividade. Non é un deporte caro, Adolfo? Non, bueno, eu diría depende da modalidade e tal. Sí que temos un pouco fama os pescadores de mosca de invertir un pouquiño máis sobre todo en materiales, porque claro, está a pesca, pero pois está o tema do montaxe das artificiais, das moscas. Entonces, bueno, tamén. Que categorías había? Fainos aí un pequeno resumen. Categorías de? Refírome modalidades de pesca. Bueno, modalidades hai moitas, non? Deportivamente, pois, está o cebo natural, está o lance lixeiro, o spinning, está a mosca. Hoxe dentro da mosca, pois, saliu a modalidade moi practicada que é a ninfa, a fío lle chaman. Bueno, pero o tema ese económico depende un pouco do pescador. Do que queiras. Bueno, tamén ten a súa parte positiva, que é un recurso máis económico. Se o pescador consume, pois económicamente repercute en positivo tamén nas tendas de pesca e todo. É un recurso económico máis. Sí que hubo un tempo en que a pesca a mosca tiña ese halo de exclusivismo, de solo para xente pudiente e tal. No, xa fai anos, e eu cando comecei o meu primeiro equipo así completo, me salía daquela en 24.000 pesetas ou por aí, non? Así armado de todo para poñerme a pescar. E hubo un tempo que parecía iso. No, calquera pode practicar. Non supón, hai actividades, penso que moito máis caras. Moito máis. Que é iso das xornadas de montaxe de mosca, Adolfo? Como foi a experiencia un pouquiño? Bueno, o tema das xornadas, pois, saliu así un pouco por capricho automático, non? Como dixen antes, o tema da montaxe é outra parte atractiva da pesca. Sobre todo, claro, aproveitamos a época que non é a época que é de veda, non? Pois para preparar as moscas ou os cebos para a temporada. E claro, aí a raíz de plataformas, de Facebook e tal, pois coñeces a moitos pescadores e tal, e ocurriuseme de facelo en Ramírez. De feito, a nivel público foi a primeira que se fixo en Galicia, e a raíz da de Ramírez, pois agora estánse facendo máis, e algunhas con moito éxito, como é a da Estrada. Bueno, está moi ben porque vale de ensino para os demais, uns intercambian conocimientos dunhos pescadores a outros, e xúntase moita xente para pasar un día alegre en boa compañía. Que ben. Das 40.000 licencias que comentabas, Amador, podemos decir que todo o mundo está federado, ten licencia, ou hai moito pescador por afora que non lle dá a máis real gana de se federar? No, federados non tes por que estar federado. Solo si queres concursar, si estás nunha asociación que está federada, sí. Hoxe en día, a ver, supoño que todo o mundo andará coa súa licencia legal. A licencia obrigatoria, non? Sí, a licencia obrigatoria. E despois están os cotos en certos tramos de río que pagas para ese día e tal. Supoño que todo o mundo haberá que leve licencia, me imagino. Sí que ten habido algúns casos de xente aí no Baixo Miño que han collido sin licencia, pero creo que hoxe en día xa son os menos. Todo o mundo non é que sexa tampouco tan cara e de feito para pescar unha beira do Miño salechen 7 euros, que hai que sacala na comandancia. Nos temos, por exemplo, a interautonómica, que salen 25 euros e nos permite pescar en outras comunidades que están adscritas a ese convenio, e a de Galicia non sei agora en canto estará, non sei se en 18 20 euros ou 20 euros por aí, sí. Gustaríame preguntarche tamén pola plataforma, é moi interesante, non? A todo tipo de activismo. asociativo para protexer, neste caso, o río. Como xurde a idea de esa plataforma Defendamos o Tea? O Tea, tamén para os que nos escoitan, é un río, un afluente do Miño, polo lado do condado, non? Polo lado de Pontareas, e digamos un pouco no tramo baixo do Miño, pola metade. E si, o Tea nace na Serra de Avión, pasa por Covelo, Mondariz, Mondariz Balneario, Salvaterra e Pontareas e desemboca en Salvaterra. A idea xurdiu, bueno, cando nos xuntamos xente con bastantes inquietudes e que por aquela a situación do Tea, sobre todo a depuradora de Puenteareas, era lamentable. Falas dos 90, 2000 e pico? No, e creo que no 2007, me parece. Creo que foi cando nos decidimos xuntar un grupo de xente dali, unhas asociacións de veciños e xente de adega e despois xente particular, que éramos algúns pescadores e tal, e porque era necesario, era tal como estaba a situación no Tea, era malísima. Mellorou desde aquela, Amador? Está en proxecto e está en obras a depuradora de Pontareas, unha ampliación. Vamos a ver como tal. De momento xa tuvo uns cuantos verquidos aí que non nos gusta nada e non sei se causaron mortandade ou non, parece ser que non, pero, bueno, despois ten outros problemas máis, hai falta de conectividade por algunhas presas, se está destruindo, derrubando algún azud pequeno, algunha presa semisumerxida, pero sigue tendo outras que sería necesario. Ou ben iso, ou ben temos bastante problema aí ca a presa do Cordeiro, que abastece de auga a Salvaterra. Estamos á espera de que lle fagan unha rampa ou unha escala, e é que queda no tramo de abaixo xusto. Aí, incluso eu este ano e algúns compañeiros máis gravamos o remonte das bogas e non remontaban. É que non remontaban. E pois salmón e o reo e palamprea, si o collen época de agua, sí que poden remontar, con dificultade, pero poden remontar. E si os colle baixo de agua, nada. E estamos falando de os 3 primeiros quilómetros do Tea. E estamos dicindo que o Tea, xunto con, por exemplo, en Portugal, o Mouro, unha vez que está a presa de Frieira, son as cabeceiras do Miño. É onde queda algún salmón, por onde queda algunha lamprea, esperemos que non, eu levo anos dicindo que se vai acabar, e este ano espero equivocarme, polo ben de todos espero equivocarme, pero eu creo que xa non vai haber moito máis que hai algúns exemplares testimoniais e A lamprea, que despois falaremos tamén co técnico de Monção, a lamprea que foi un icono cas súas pesqueiras, non? Polo Miño, digamos que era pouco menos que a actividade principal de moita xente. Sí, efectivamente. Hai 60, 70, 80 anos. En Arbo, bueno, e desde antigo, as pesqueiras de Arbo están de sempre. Todo o tempo dos romanos. Sí. 2000 anos de lamprea que se están indo polo fregadeiro. Sí. Mira, acordamos niso. Sí. Bueno, eu ainda digo máis, eu digo a algúns pescadores de lamprea que parece que se lleva, queren levar todo pa cazuela, eu digo un peixe prehistórico porque é un dos, bueno, no, realmente non é un peixe, é un ciclóstomo así, que é prehistórico e en 50 anos acabamos con el. Sí. E é verdade. É verdade. E non sei de onde van a sacar agora. Como acabamos con el? Contaminación, o que comentaba desde o caudal, especies invasoras? Creo que un pouco de todo. É a suma de todos os. Eu que non salo do río, penso que no caso do Tea e no caso do Miño, moito furtivismo, que é pola calada, pero todo o mundo pode decir que sí. De Pontareas para baixo e a zona do Baixo Miño, incluso en barcos, á luz do día, sacando exemplares dos nidos, pero hai montóns deles, e iso é o que miraba eu casi todos os días. E agora un pouco a aparición do percasol, que é unha especie invasora, soe comer moito nos nidos dos peixes e que vai a facer moito dano tanto á boga e eu penso que á lamprea. E iso é un peixe que creceu moitísimo. De repente apareceu en casi todos os ríos de Galicia e non sei de onde veu, pero eu xa te digo, polo que levo observado a pé de río e estou moito tempo aí, e o que lle, pues, o furtivismo sí, é algo que todo o mundo calou, pero que todo o mundo sabe que hai moito, moito furtivo. Ahora falamos, como digo, con liña directa con Portugal, pero sí que me gustaría lanzarvos unha última a cada un neste primeiro bloque introductorio. Acabo contigo, Amador. Notades, digo un pouco en relación co da plataforma Defendendo Tea, notades que o traballo que facedes vos, e agora comentas tamén do furtivismo, da lamprea e demais, de falta o control, notades que o traballo que facedes como asociación que debería estar facendo a administración? É dicir, que non hai ese control, non hai os equipos necesarios, non hai os recursos para que desde a Xunta atallen unha problemática ou que se está mirando por outro lado? Eu penso que sí, que se está vendo por outro lado. E eu penso que máis, e é xeral, casi diría que polo menos en toda España, as vilas, as cidades e todo viven de costas ao río. Só utilizan o río para o malo, para desfacerse daquilo que lles estorba. E esa mentalidade, no, hai que tratar de vivir a carón do río, vendo para o río, tratando de melloralo e de coller os problemas que teña e solucionalos. E para eso supoño que habrá un presuposto. Si lles parece escaso, terán que pedir máis. Si non teñen medios, terán que pedir máis, pero algo teñen que facer, senón acabaremos con cloacas, que dá o mesmo que teñan árbores que non teñan, que teñan peixes que non teñan, pero de feito, e por exemplo ali nos pasa no Alto Tea, hai unhas rutas de sendeirismo moi bonitas, hai nos afluentes todo de Mondariz para arriba, o Valén, que é un dos principais afluentes do Tea, é precioso, unhas fragas moi ben conservadas, uns bosques primarios moi bonitos, pero faltos de vida por dentro. Xa encima de que son ríos ácidos, o Tea é un dos ríos máis ácidos que hai, por os sitios onde nace, e que teñen menos carga de alimento para os peixes e tal, pero claro, ou ben porque se quitaron pa unha merenda de amigos, ou ben porque dicen que pagan bastante polo kilo de troita, e casi non compensa meter unha xornada ali. Eu teño metido xornadas, pero é máis polo valor sentimental, por aquilo de estar, que polo peixe que poda sacar. Algo habrá que facer. Cambiar a mentalidade da xente, poñer máis medios, e así. E nos tramos baixos, pois ao mellor hai algún peixe máis, pero tamén hai máis contaminación, hai tamén iso, sigue habendo moito furtivismo, e algo terán que facer. Logo falamos de retos e de futuro. Agora que comentas esta cuestión de ver o río prácticamente morto por dentro e moi bonito por fora, acórdaseme tamén o que dicía un amigo meu, xustamente con respecto aos bosques, esta sensación de cando ves da meseta e chegas a Galicia, ai, que bonito todo, que verde e tal. E moitas veces eso técnicamente son desertos verdes que, bueno, xa sabemedes un pouquiño a cousa, non? Con eucaliptos e demais familia, pois ao final falta bosque autóctono, falta biodiversidade, etcétera, etcétera. Aparentemente todo moi verde, moi bonito, e o que tú comentas con respecto ao río, por dentro está todo moi morto. O bosque ten que ser verde na época que ten que ser verde, pero no outono ten que ser de outros colores e se están perdendo eses cores. Se está perdendo o das fallas, o dos carballos, que se está perdendo iso. En favor do verde eucalipto estamos perdendo o roxo outonal, o amarillo outonal. Sí. Creo que ese problema pois é máis acusado nas provincias de Pontevedra e Coruña. Parece ser Ourense, aquí vamos librando, e sur de Lugo, pero en Pontevedra creo que é un problema moi grande e non sei hasta que punto lle pode afectar aos ríos tamén. Sí. Tamén. Quería che preguntar a ti, Adolfo, como arnoiólogo maior, como gran amante e especialista do Arnoia, como pode ser que haxa tanta diferencia, corríxeme se me engano, No tramo alto da Arnoia e o tramo baixo. É dicir, nós que somos tamén dunha zona do tramo máis cercano ao Miño, por que o Arnoia, digamos, en teoría, na zona de Allariz ou de Molgas, ten uns mínimos, unhas condicións un pouco decentes, non sei se máis de recreativas que de pesca, e por que nos queixamos sempre do lado de Ramirás ou de Cartelle, que estaba todo tan mal? Pois, a ver, creo que a cuestión é moi lóxica. Poida que nese caso traten moito da contaminación. Un río, canto máis aguas abaixo, máis contaminado, porque se van sumando as, como decía Amador, as non depuradoras que existen e claro, un río canto máis abaixo, máis contaminado vai estar. Por naturaleza é máis normal que o Arnoia cerca da seu nacemento este máis limpo ca na súa desembocadura. Vale. E as minicentrais. No tema de outro caso, as minicentrais, que claro, aguas arriba non as hai e o caudal consérvase máis ou menos ao mesmo nivel e aguas abaixo pois hai fluctuacións de caudal e afectalles ao río. Depois, no tema dos peixes, hoxe en día o Alto Arnoia leva uns anos xa sen morte e quizáis eso se lle notar en ríos como o Maceda e tal que hai máis pesca. Pero bueno, en zona do Baixo Arnoia tamén ahora, hoxe en día existen desde hai uns anos tramos sin morte e non acabo de ver esa melloría tampouco. Quizáis aí este moi, moi, moi castigado pola contaminación, incluso furtivismo, pero creo que ya achaco un pouco a contaminación e, ollo, que poida teña que ver ca contaminación, a temperatura da auga. Estamos vendo nos últimos anos que no verán o río colle moita temperatura da auga e eso non é sano para os peixes. Vimos en Allariz hai 2 veráns naquelas ondadas de calor que te bañabas no río como se estuveras no Mediterráneo. Exacto. Eso, de feito, algún ano chegou a coller o río Arnoia cianobacteria, creo que foi no 2017. A partir dese ano, eu hasta incluso pescando, cheguei a ver anguías mortas, que é anguía, un peixe que aguanta moita contaminación, pero cheguei a ver anguías mortas e creo que a partir dese ano o río deu un baixón moi grande. Creo que ao mellor non visible, pero si houbo moita mortaldade alevir sobre todo. Digo eu, a pandemia que se falou de que rexeneraba a época de parón e demais, o 20, o 21, non lle foi bo para os ríos? Amador Adolfo, Adolfo Amador. Poida que nun primer momento igual sí. De feito, o ano da pandemia tamén foi que empezamos a temporada algo tarde. Empezamos a temporada, abriuse en maio, estaban os ríos no seu punto e foi un maio e un junio moi bo de pesca. A temporada habitual, perdón, de pesca é de abril a outubro? De finales sobre o 20 de marzo a 31 de xulio e a temporada, é dicir, aí que se pode pescar con morte, non? Nos practicamos sempre sen morte, pero aí si as autoriza a extracción de peixes cos seus cupos. Despois xa prolóngase sempre 2 meses máis a temporada de pesca sen morte. Sí, hasta o 30 de setembro. Non en todas as aguas, en tramos sin morte e en algúns cotos que están consorciados e que o piden. Agora nos vamos a Portugal, vamos a escoitar un temiña fabuloso, uns segundiños aí de Familia Camaño con Castro Mil, e arrancamos cara a Monção para que nos comenten tamén como é a perspectiva dos nosos primos irmãos. Vamos alá. Collía o Castro Mil, non tiña nin can. Buscaba as voltas todas do sofá. Chegaba onda ti. Moi ben, e aquí continuamos no Galiportus, hoxe falando de pesca, de sostenibilidade, de natureza, de ríos, e de río Miño, e de medio natural, limpo e decente. Estamos xa da outra beira, da beira sur, estános escoitando, aténdenos xa Joan Francisco Carballo Táboas, técnico de medio ambiente de Monção. Moi boas, João. Olá, bom dia para todo o auditório e obrigado pelo convite. Nada, un placer terte aquí connosco neste especial de pesca. Como técnico de medio ambiente, Joan, cales son as principais problemáticas que se detectan hoxe no Miño? O Miño, como toda a gente sabe, é um problema muito difícil de resolver por ser um rio internacional e por haver muitos interesses no que diz respeito à produção de eletricidade. Isto faz com que os caudais do Minho não sejam constantes, o que é gravíssimo para a fauna piscícola, principalmente, e que, pronto, com isso acarreta tudo, os problemas de alguns vertidos que fazem no Minho também se acentua com os caudais, não é? Ou quando são baixos, detecta-se muito mais fácil que o vertidos mais na parte superior do Minho, onde existe alguma indústria e onde há descargas que toda a gente sabe e que nem nada faz para resolver essa situação. Digamos entón que no Miño tampouco hai fronteira, non, João? Somos igual de porcos, perdoando a palabra, do lado norte que do lado sur. Sim, non, o que me admira é que o Minho suporta tudo. É um rio mesmo assim com todas as atrocidades que se fazem e que se cometem, o nosso Minho aguenta tudo e mais alguma coisa. E neste momento podemos falar que ainda existe alguma fauna piscícola, mas é lamentável o que se passa e temos que unir forças para que isto se resolva. Estades falando continuamente, falábamoslo aquí tamén con Adolfo e con Amador, a cuestión dos vertidos, a cuestión das centrais, da diferencia de caudal, e falábamos tamén, preguntaba eu eles, que está pasando desde a administración, que nos dis aí como técnico de medio ambiente, que faría falta mellorar ou atallar desde a administración, João? O que faz falta é não meter o lixo debaixo do tapete. O que faz falta é: tens um problema, tens que o enfrentar. Tens um problema de caudais, tens que o resolver. Não é Madrid por carregar num botão que pode transformar um ecossistema sem saber o que está a fazer. A solução, do meu ponto de vista, era haver um caudal que fosse um caudal decente, um caudal que fosse o suficiente para haver a subida de peixe, para haver as desovas, porque as desovas não são respeitadas, porque com o baixar do caudal a maior parte das posturas ficam, quando são efetuadas, têm água, com o baixar significativo que eles fazem, fica tudo ao sol e fica tudo à mercê dos predadores, dos corvos, das pegas, de todo o outro ecossistema que vive à custa do Minho, mas que neste momento está-se a destruir. Nos do lado galego, João, sempre lle botamos as culpas, sempre nos queixamos da Xunta, no lado norte portugués tendes a complicación un pouco de que ou a ventaxa, non sei o que me vas dicir, que directamente a Cámara Municipal de Monção non ten un interlocutor, digamos, no norte, a nivel de medio ambiente tes que preguntar todo a Lisboa, non? Nós, o organismo onde eu trabalho, portanto, que é o Instituto da Conservação da Natureza e Florestas Norte Litoral, estamos mais virados para os rios interiores. Não temos uma ação fundamentada no Rio Minho. Porque o Minho, como é um rio internacional, traz um problema muito maior. Porque há muita gente e não se entende. Há uma legislação que foi feita, que é feita em português e em galego, para fazer cumprir na questão da pesca e que a maior parte das vezes não se cumpre. Não se cumpre porque, é o que eu digo, aos lobbies das elétricas, há muita coisa por trás do Minho e é um assunto que se arrasta há muitos anos e eu penso que quando pararem para tentar fazer alguma coisa, temo eu que seja um bocado tarde. Sí, é o que nos comentaba antes tamén a Amador, non, sobre problemas que se cadra pois van tarde demais xa. Agora que comentas dos ríos do interior, João, do lado da cá tamén temos o exemplo do Lima e do Támega. Son ríos que nacen da parte galega e que acaban tendo unha importancia moi grande do lado portugués. Hai moitos outros, entendo eu. O que pasa que o Lima, aquí sempre nos queixamos do poluído, do contaminado que baixaba na zona toda da Limia, daqui da zona de Xinzo, e o Támega pois tamén cruza na zona de Verín e acaba sendo un dos afluentes importantes do Douro. Coméntanos máis alá do Miño como son as realidades deses ríos pequenos que non son tan pequenos, que son igualmente importantes aí no norte. O que eu te posso falar aqui na nossa área, temos portanto, o nosso rio interior. Na semana passada, eu posso dizer, por exemplo, um afluente do Minho, que é o Mouro, sofreu um vertido enorme. Foi uma coisa bárbara. Estamos a falar de um rio que é o último reduto do salmão atlântico na sua desova. Portanto, ele quando vem é o extremo mais longo onde ele vem desovar, que é o Rio Mouro. E houve um vertido e o poder local não fez nada. O nosso poder local não fez absolutamente nada. Houve várias publicações nas redes sociais e tudo, mas ninguém dá o passo, ninguém dá o passo de pôr, como nós dizemos aqui em Portugal, pôr o nome aos bois. Foste tu, ou foste tu, ou foste tu. É isso que tem que existir numa sociedade e eu baseio-me nisto, baseio-me, por exemplo, nos escandinavos, que os escandinavos são eles os próprios fiscais da. O simples pescador, ele é que é o guarda, ele é que faz a fiscalização. Se tivermos alguma coisa que está mal, temos que fazer, mas temos que ir direto ao assunto e dizer assim: "Meus amigos, vocês provocaram isto, tem que sofrer as consequências." Enquanto não fizermos isto, não chegamos lá lado. É que hai medo, João, a denunciar as empresas, as diferentes bueno, pois as diferentes pois culpables dos vertidos. Eu penso que sim, eu penso que há medo. Eu penso que há medo. Há medo porque nós, pronto, eu como trabalho no Instituto de Conservação da Natureza, fomos abordados e da minha parte eu disse: "Opa, vocês têm que fazer uma queixa, têm que dizer assim: olha, eu acho que é isto, acho que é aquilo, acho que é aquilo." Pelos vistos, isto, pela nossa investigação, aquilo é um hectare que está ali perto da zona, numa freguesia do concelho de Melgaço, que não está a funcionar. E como não está a funcionar, faz um vertido. Pronto, foi uma semana em que houve bastante chuva e o vertido não conseguiu suportar, não conseguiu fazer o trabalho dela, a hectare, e veio tudo para o Mouro. E isso é uma atrocidade. O Mouro é um rio lindíssimo, é um rio com uma qualidade de água bestial. É um rio que, como disse há um bocadito, é um rio onde só vão desovar. E é uma atrocidade que se está a cometer e ninguém faz nada. E quando não fazes nada nessas situações, isto começa, a bola, é como uma bola de neve. Isto vai crescendo, vai crescendo. E E é lamentável que no século que estamos, no tempo que estamos, que aconteçam estas coisas. Xa te escoita Amador, João, que é veciño teu, do lado de cima do Miño, aí do Tea, está xa escoitándote e quere saudarte. Hola, que tal, Táboas? Olá, amigo, como é que estás? Tudo bem? Estou vendo que temos os mesmos problemas nas cabeceiras salmonícolas, que son o Mouro e o Tea, pois non o saben cuidar. Non. E é o que pasa, é o que digo, que se non teñen medios, terán que buscalos. Se non hai diñeiro, pois terán que buscalo, pero hai que solucionalo antes de que chegue demasiado tarde. A extinción. Claro. É, sem dúvida, é o que te digo, é o que eu comentei contigo da última vez que estive contigo, e eu digo-te porque tenho um bocado de conhecimento de certos rios e ainda posso dizer que aí da semana passada eu tive uma semana a pescar no Pirineu, nos Pirineus Aragoneses, e digo-te uma coisa, quando cheguei lá fiquei como um burro a olhar para um palácio, porque digo-te, aquilo é que são rios cuidados. E enquanto os nossos políticos e as nossas entidades não procurarem ver o que realmente existe por aí fora, por essa Europa fora, para verem o erro que estão a cometer, enquanto não virem isso, não acredito que haja solução. Porque, segundo o que comenta João, digamos que os políticos dos concellos pirenaicos ou da zona do Pirineo ven aquelo como un recurso a salvagardar, a protexer, e o Miño nunca o acabamos de ver nin dun lado nin do outro como o tesouro real que é. É isso mesmo. Mas aquilo é um tesouro porque, assim, as pessoas têm que ser mais sensíveis, mais sensíveis. Eu vejo, por exemplo, aqui o nosso político a nível camarário, aqui o nosso presidente, fala do rio, mas acho que devia ter uma intervenção muito mais forte. E quando falo do presidente de Monção, isto devia ser o presidente de Monção, o presidente de Melgaço, o presidente de Valença, o presidente de Tui, o presidente de Salvaterra, deviam sentar numa mesa com a Marinha Portuguesa, que é quem que faz as legislações, e com a Marinha Espanhola, e sentarem-se numa mesa e dizer assim: "Meus amigos, isto é um bem que vai acabar." E quando tu tiras mais daquilo de que lá pões, não há nada que resista. No meio ambiente, isso é insuportável, porque se tu tiras mais do que aquilo que pões lá, não vamos a lado nenhum. Isso é certo. Sí, Amador. Sí, eu opino o mesmo. E de feito, por exemplo, na plataforma, unha das cousas que nos pedíamos con referencia ao TEA é que crearan unha mesa de traballo de todos os concellos, máis algunhas asociacións que estuveran interesadas para falar sobre a problemática. E, polo que vexo, pois no Mouro pasa o mesmo e é o que tiñan que facer. E iso, buscarlle solución, porque cando intenten... Sí, cando soe haber eleccións, políticamente, é cando se preocupan un pouco, pero logo ao final queda todo en palabrería e non fan nada. Entonces. Non, depois é como eu te digo, metem um lixo debaixo do tapete. Sí. Sabes como é? Metem um lixo debaixo do tapete e dizem: "Isto há de passar", e não, não é solução. Não é solução, estamos a tratar de um assunto do meio ambiente, isso já não, isso nós temos que deixar, isto é um legado e nós temos que deixar aos nossos descendentes, temos que deixar qualidade de vida. E quando tu vais para o rio e tu vais banhar e já não te consegues banhar porque a água está poluída, isso estás a destruir o teu futuro. Titulaba no 2020 Nós Diario, dicía João: "O río Miño urxe un plan transfronteirizo que unifique criterios de xestión da rede Natura 2000". Como digo, xa ten casi 4 anos a noticia, e facíase unha serie de preguntas que eu creo que son interesantes. Por que na beira portuguesa do río Miño as ecopistas están feitas de formigón e no lado galego só poden ser de xabre? Bueno, isto máis alá do río en sí, non? Por que nunha beira hai control de aves protexidas ou de especies invasoras e na outra non? Por que un lado pode tomar auga do río para as explotacións agrícolas e outro non? Por que nun lado se permiten recheos e no outro non? Ou por que dun lado se permiten actividades culturais e do outro non? Isto é así? Sim, isso infelizmente é assim, não é? Hai tanta diferencia, Xoán. Como? Hai tantas diferencias tamén na xestión, nas diferentes propostas un e outro lado. Há muitas diferenças, há muitas diferenças. E há muitas diferenças, tu, por exemplo, aqui na margem do Rio Minho do lado português, que é uma margem que é gestionada pela Marinha Portuguesa, as invasoras, por exemplo, tu não podes chegar e na beirada do rio cortar as árvores, ou, por exemplo, o caso das infestantes, que é o caso dos eucaliptos e outras da mesma espécie, não os podes cortar, porque é domínio marítimo. Aquilo é um não pode haver um combate das invasoras. Se reparares, por exemplo, o Rio Minho, neste momento, existe N de invasoras. Começou nos anos 60, quando foi autorizado o repovoamento do Axegá, ou como chamais O Blasbás. O Blasbás, isso. E agora, mas isso foi autorizado e pronto, e para fins desportivos, já, agora, desde carpas, agora a última que apareceu é Carcassol. Como é possível? Como é possível acontecer isso? Sí, falábamos, sí. Em Portugal está expressamente proibido fazer qualquer tipo de repovoamento, tu como cidadão normal. Os repovoamentos são feitos pela administração, por quem leva a política piscícola no país. Não sei de onde vem, como vem. Só nos falta ter os siluros agora. Siluros, estes peixes enormes. Queira Dios que non. É o que nos falta, é o que nos falta. Do resto já temos as carpas, já temos que não são autóctones. E quanto não, é por isso que temos que. Existe, mas é urgente haver uma política transfronteiriça sobre o Rio Minho, é um rio internacional e debía haber máis cuidado con eso. E digamos que os que tiñan que tomar as solucións ou bueno, a tallar as problemáticas, o que comenta João, debían ser os concellos e as cámaras dun e do outro lado unidos nunha especie de comisión transfronteiriza para atender das demandas do Miño e en contacto con Bruselas, máis alá de Madrid ou Lisboa, non? Sí, sem dúvida. Sem dúvida, porque nós, isto é assim, e o Amador sabe, e nós somos pescadores sem morte, nós preservamos, porque assim, tu tratas dos rios onde vais a pescar, como tratas do teu jardim. Porque se tu não o tratas, o que é que vai acontecer? O teu jardim, se não o tratas, começa a ter infestantes por todo lado, começa a. Pronto, é um caos. E nós, quando vamos ao rio, nós o que fazemos é tratamos bem, porque é a nossa maneira de desfrutar e é a nossa maneira de deixar créditos para o futuro. Mas nem toda a gente pensa assim e sabes como é que é. E nós somos muito pequeninos para fazer frente a esses lobbies todos, percebes? É por isso que as administrações, as câmaras, essa gente que tem poder, que se tem poder, não é só lembrar-se desses pequenos pormenores em altura de eleições. Isto é urgente fazer. É urgente. Sí. E a problemática que vemos todos os días, non? Cos recursos que nos expolian e que nos levan o mellor que temos, problemática cas eléctricas e a problemática bueno, pues con todos os lobbies que comentas. Non sei se, Amador, tes algo máis para João, para Táboas. No, a verdade é que compartimos, calcao, non? Sí, compartimos lo mesmo, é que é tan visible para aquel que este un pouquiño á beira do río que é iso. Esperamos, seamos un pouco optimistas a ver si algunha vez lle ven a luz a eses xestores e que fagan algo. Pero que fagan con sentido, máis alá de calquer anuncio ou calquer plan que ao final se queda en papel en mollado. Papel mollado. Hai que ser optimista ou con todo o que nos dis que temos a mão no peito, que nos vai sair o corazón do peito escoitándote, João, temos que ser pesimistas ou optimistas? Não, temos que ser sempre otimistas. O pessimismo não te leva a lado nenhum. O pessimismo não te vai ajudar. Se somos, temos que pôr, todos temos que pôr o nosso granito de areia, o nosso grão de areia, como vais dizer, o granito de arena, como dizem os galegos. Se nós não aportarmos o nosso, se nós todos os dias não tentarmos ser melhores, ninguém vai fazer por nós. Pois unha maravilla escoitarte, João Francisco Carballo Táboas, o tempo na radio boa, foron uns minutos moi bons contigo, descubrindo tamén desde Monção como técnico de medio ambiente un pouquiño cales son as problemáticas e a que nos enfrentamos cando falamos do Miño, aqueles que debemos considerar o Miño non como un parque temático para dar un paseiño na barca, sino cando falamos do río Miño auténtico, cheo de vida. Obrigadísimo. Moitísimas Obrigado, gracias. Eu, foi un prazer e sempre ao dispor. Um abraço amador e já nos encontramos aí na beira do rio a desfrutar daquilo que mais gostamos e desfrutar do que nos deixa bem. Vaca, un abrazo, Táboas. Abrazo, Un abrazo, João. Graciñas. Chao, chao. Obrigado, obrigado. Moi ben, pois minutos interesantísimos co amigo Carballo Táboas, con Joan Francisco, técnico de Medio Ambiente de Monsound, tocando un pouquiño todos os paus relativos a como ten que ser a xestión do Miño. A verdade é que dá gusto escoitalo, que directo é. Sí. A verdade é que clavao é, sabes o que mesma opinión que a nós. Sí, por eso, porque Unha é tan visible a problemática que eso, todos opinamos lo mismo e todos sabemos que algo teñen que facer. Se non fan nada, pois seguiremos nas mismas. Pero, eso, como dicíamos, seamos optimistas, a toalla nunca se pode tirar e esperemos que pouquiño a pouco que se vaya facendo algo. Aí como membro do Comité Provincial de Pesca hai algún, bueno, máis alá de, pois, supoño que cuestións de burocráticas ou cuestións de normativa a nivel de pesca, pódese facer tamén tecer algunha rede tamén co lado portugués ou algún tipo de presión para que as cousas cambien? Home, o que negociamos é provincial. Iso, a ver, é que deberían de ser as administracións dos dous países as que tuveran que porse ao acordo para sentar máis ou menos unhas pautas no que toca a pesca deportiva, unhas directrices comuns para os dous países. E, de feito, creo que en Portugal, non lle preguntamos a Táboas, está vedada a pesca do reo en todos os afluentes do Miño e comeza xa un pouco máis tarde, e aquí en España non hai os ríos que non están declarados que teñan reo se poden pescar antes e podes coller algún reo, tal, e iso tiñen que sentarse e, bueno, ao marxen de igual que as administracións autonómicas, bueno, no caso aquí de Galicia, deberá de ver un pouco tamén polo Miño e sentarse na mesa de traballo do tramo internacional do Miño, pois coller a normativa do tramo internacional do Miño e aplicar o mismo nas dúas beiras. E nos levamos pedido, pois, por exemplo, uns tramos sin morte nos afluentes do Baixo Miño. De momento creo que non nos deron ningún, non nos aceptaron ningún. Sería unha forma de preservar, pois, todas as especies migratorias que se meten aí. E bueno, e por descontado que a pesca sin morte é o futuro. Que os ríos xa non son o supermercado de oferta. Tiña a parte tal cual, as mesmas palabras, e non o coordináramos. Pesca sen morte é o futuro, era unha das miñas seguintes preguntas, Adolfo. Eu diría que non é suficiente. A ver, a pesca sen morte é, como din moito por aí, a panacea, claro que non é, pero é o único recurso que podemos aportar aos pescadores. É dicir, polo menos mitigar esta agonía. Para mentres mitigamos esa agonía de matar peixes, pois damos a oportunidade de ter uns anos de marxe para que as administracións tomen medidas nos outros asuntos máis graves, como é a contaminación ou as hidroeléctricas, como decía o amigo Joao, todos esos problemas dos ríos. Entonces, a pesca sen morte lóxicamente suma, non resta. Entón, se devolves un peixe, ese peixe vai se reproducir. Se o quitas ao río, pois resta. Gustoume moito o que dicía o amigo Taboas, non? Isto de que o pescador é o primeiro guarda, non? Sí. Digamos que é o peón aquí da batalla. Si ese peón che sai un pouquiño regular, eso xa o digo eu, non o di el, pode ser moi negativo. Si é un peón concienciado, é o primeiro que fai a favor, non? Un pouco desa guerra. Sí, por suposto, nós estamos a pé de río e vemos a problemática. Moitas veces hasta máis aló de un vertido visible ou así, o notas nas moscas, que ano tras ano hai menos, que xa empezas a estar un pouco en garda, non? Xa, anda, algo cambiou aquí no río, porque non... Claro, o río pode evolucionar ao longo tempo, pero si dun ano para outro evolucionou en negativo, é porque algo pasou. Entonces moitas veces non fai falta ver un vertido aí en vivo e en directo para saber que algo hai no río. O da pesca sen morte é unha decisión persoal, sí que por suposto non é a panacea, pero eu aí atrás non lle comentaba a Adolfo e a algún amigo máis, temos un exemplo aquí claro do Miño en Ourense, un tramo afectado polos encoros, non? Por baixada de caudal, cheo de especies invasoras, porque temos abaixo o Castrelo con black bass, con todo iso. Non, no propio curso do sen morte do Miño hai percas. Tamén o hai. E, sin embargo, aquilo xa lle chamamos a Patagonia galega, porque moita truita, non son fáciles, e grandísimas. Entonces, leva sen morte desde o 2000 ou 2001. Entonces funciona. E, de feito, bueno, a proba está tamén en Castela e León, que nos tramos en Castela e León desde fai 7 anos, creo, por aí. Máis, xa sobre 10. Ou algo máis. É casi obrigatorio, porque declararon a troita como animal de protección preferente e só deixan matar en certos tramos que son contados. Do resto é pesca sen morte e normal. E canta xente non vai de Galicia para lá? Os resultados están á vista, sí. E turísticamente, non sei, iban sacar as cifras ahora do porcentaxe que lle supuña turísticamente. Entonces, sí, algo hai. Algo hai. Sí. E simplemente, pois o que hubo foi unha xestión boa. Unha xestión boa. Comentas o de ir a Castela e León, galegos e portugueses tamén. Vamos atravesar agora outra vez, que nos gusta moito, o Miño para baixo, e vamos a Viana a falarmos con Joan Díaz, que tamén nos vai falar un pouco de toda a súa experiencia, xustamente o que comentaba Amador, tamén como pescador en media península e en media Europa. Escoitamos un poquiño de Dios que te creeu e nun segundiños estamos xa en Viana do Castelo. Ata agora. Cualidade cada vez máis hater. Non aturas o buenismo da xente. Cualidade cada vez máis odiador. Xa non vos soporto e odio vos. E continuamos no Galiporto neste especial sobre pesca sostible, sobre Río Miño e máis sobre medio fluvial, sobre natureza, protección e futuro e tantas cousas que están arredor do noso maior patrimonio, un dos nosos maiores patrimonios e posiblemente o emblema da nosa relación galaico-portuguesa, como é o Miño. Estamos xa en Viana do Castelo con João Díaz, empresario, xefe de cociña, colaborador tamén do turismo do Alto Miño, que non viño, participante tamén habitual en campeonatos nacionais de pesca portuguesa, pescador a pluma desde hai 25 anos, e un habitual a pesca en moitas partes da península, en Europa e mesmo na Patagonia. Boas, João, bon día. Bom dia, é um prazer falar com vocês. O prazer é noso. Que é iso de arrancar a pescar? Falábamos aí uns segundos con esta xente aquí no estudio, con Adolfo e con Amador, de moito galego que vai pescar a Castela León. Acabamos de falar tamén con Monsaun, con João Carballo Táboas, que falaba de pescar no Pirineo. Penso que pola parte de João Díaz non lle chega nada ao Pirineo, que xa probou media Europa e América tamén. Sim, é verdade, eu já pesquei em muitos lugares do mundo, pesco há muitos anos à pluma, como nós chamamos aqui em Portugal, à mosca. Nós também. Portanto, é um desporto. Sim, exatamente, é um desporto que faço há muitos anos. Tive a felicidade já de percorrer quase meia Europa, desde do norte da Europa até Espanha também, muitas zonas de Espanha, desde León, desde Salamanca, Burgos, então aqui nossos vizinhos galegos também, vou muito aí por Ourense, por Allariz. Portanto, sempre que posso, visito os rios galegos também e pronto, e basicamente é isso que eu faço. Por que galegos e portugueses moitas veces nos temos que ir fora a pescar, João? Porque temos os ríos máis pequenos ou con menos, digamos, presencia de pesca, porque os temos máis contaminados, porque buscamos outro tipo de retos? Por que nos vamos fora? Sim, Portugal é o extremo sul da Europa, onde as trutas, a partir do extremo sul, que é Portugal, para baixo, já não se reproduzem. Portanto, nós estamos no extremo onde as trutas deixam-se de reproduzir. Aqui em Portugal, de Coimbra para sul, ou seja, do centro de Portugal, não há mais trutas. E esse é um problema que Portugal tem com os rios truteiros. Depois também o aquecimento que se tem verificado por todo o mundo, as águas têm subido de temperatura, isso também é um fator que leva a que as trutas cada vez sejam menos nos rios aqui em Portugal. Temos outros problemas, como são evidentes também, que são os esgotos, e então as hectares que estão muito perto dos rios muitas das vezes vertem esgotos para os rios. Isso é um problema que é transversal a todos os rios aqui em Portugal. Isso afeta, obviamente, as populações truteiras. Não é tanto a pressão dos pescadores que levam a que a diminuição das populações de trutas aconteça. São mais esses fatores, ou seja, os fatores da poluição e do aquecimento das águas é que tem levado que haja uma diminuição significativa das populações das trutas aqui em Portugal. Hai un factor que non estamos comentando e non sei se tamén é importante, corrixídeme se me engano, tanto Galicia como o norte de Portugal, ou toda Galicia, todo Portugal, están sufrindo moito, sobre todo no seu interior, o despoboamento e o envellecemento da populación. Antes todo o mundo tiña outra atención no seu entorno, os nosos avós, os nosos pais vivían moitas veces en zonas rurais, estaba todo moito máis cuidado. Isto afectou tamén en negativo aos ríos, João? Sim, claro, não há limpeza das margens, os rios estão ao abandono, a nossa fiscalização aqui em Portugal. Há uns anos atrás nós tínhamos um corpo de guardas florestais muito ativo que faziam o patrulhamento dos rios, que não só na pesca, mas também no cuidado da manutenção das suas margens. Isso deixou de existir, esse corpo de guardas florestais deixou de existir, foi tudo generalizado para a GNR, que é a nossa guarda que faz tudo o que é fiscalizações e de trânsito e de rios e de tudo. Isso também foi um fator importante que levou a que os rios estejam todos ao abandono. E depois a população em Portugal é também muito envelhecida. Todos os dados estatísticos referem que nós temos uma população extremamente envelhecida. O abandono da agricultura e tudo que estava ligado à agricultura também é um dos fatores para que os rios fiquem completamente ao abandono. Esse é um problema que o norte de Portugal, sobretudo aqui no Alto Minho, se tem vindo a verificar cada vez máis, que é o envelhecimento da população. E despois hai outra cuestión que tamén me gustaría comentarche, João, con respecto a Galiza e a Portugal, non sei si que che parece, a min dá a sensación de que continuamos vivindo de costas para moitas cousas, máis alá de grandes proxectos, grandes papéis, como dicía Amador, que moitas veces son papel mollado de proxectos que sonan moi ben a nivel transfronterizo, mas que despois revelan que continuamos sen coñecernos ben. Póñoche un exemplo: hai uns anos estivera eu polo Porto facendo ali un traballiño polo turismo e dicía, falando un pouco dos ríos, curiosamente, dicíame algún dos compañeiros que o Lima, que é o río que desemboca, que nace na Serra de Samamede, aquí na provincia de Ourense, acaba en Viana do Castelo, para os portugueses, para a xente do Porto, moitos deles, falando un pouquiño da temática, dicían que nacía no Lindoso. E outro exemplo ao revés do lado galego, seguramente gustaríame preguntar ya a moita xente por Xinzo ou por aquí pola provincia de Ourense onde vai o Limia. Para eles seguramente o Limia acaba xustamente tamén pola Baixa Limia que lle chamamos nós, alá polo Lindoso, non ten nin idea a xente que acaba chegando a Viana do Castelo. Isto só é un exemplo que me veo á cabeza, João, non sei que che parece. Temos un descoñecemento tamén no tema fluvial grandísimo que nos fai avanzar. Sim, o Lima diz-me muito a mim porque é o meu rio. Eu vivo em Viana do Castelo, vivo muito junto ao rio Lima, à sua bacia. É um rio que eu pesco muitas vezes e não ontem estive a pescar no Lima. E é verdade aquilo que dizes, o Lima está muito mal divulgado e as pessoas, mesmo aqui em Portugal, não têm conhecimento do que é a bacia hidrográfica do Lima e os seus afluentes. Aqui se passa o mesmo com quem vive aqui, não faz ideia de que o Lima nasce efetivamente em Ourense, perto de Ourense, e que termina na barragem de Lindoso, porque de Lindoso para cima os portugueses não conhecem o Lima, conhecem a barragem de Lindoso, e eu estou vendo agora e de facto tens razão quando dizes que o Lima não está muito divulgado. O Lima aqui também, eu queria referir isto, sofre em termos de pesca e em termos de caudais muito com as barragens que estão a montante, quer seja a de Touvedo, quer seja a de Lindoso. Tem havido descargas frequentes de água com muito débito. Isso tem vindo a afetar as populações migratórias, sobretudo a truta marisca, o reu, como vocês chamam, e a lampreia. E, a parte disso, o Lima tem uma zona de pesca profissional, que para mim, pessoalmente, não passa de uma utopia, quer dizer, é só num papel, porque aquilo efetivamente eles nem vendem o pescado praticamente. Isto sei porque estou aqui mesmo muito à beira e o Lima nunca foi olhado aqui pelas entidades portuguesas com olhos de ver, ou seja, saber que é um rio importantíssimo, que tem recursos em termos de pesca turística muito importantes, mas as entidades não o veem como isso, veem está completamente dotado ao abandono. Repare, há uma coisa aqui que é inacreditável, que na No edital que gere o Rio Lima, que é ao fim de semana poder pescar com morte de três peixes, uma coisa inacreditável. Na minha opinião, deveria ser sem morte sempre e preservar o rio como um produto turístico, porque a pesca envolve muita parte, muita vertente turística. As pessoas vão almoçar, vão dormir nos hotéis, vão gastar gasolina, compram artesanato. Portanto, a pesca é também um produto turístico e as nossas entidades que gerem non veem como tal. Xa te escoita tamén, teño aquí comigo a Adolfo e a Amador que che queren dar un saudiño. Un saúdo. Un saúdo, unha aperta. João. Bom día. Sí, bom día. Sí, parece que che baixou un pouquiño o audio outra vez. Sí, mas agora estás escutando ben, sim? Sí. Bueno. Sí, bom día, bom día. Sí, non sei se queredes referirlle algo un pouquiño con relación ao Lima. Antes falamos do Miño, agora estamos no Lima, un río que tamén lle temos moito cariño, porque, como estamos sempre a referir, está o Lindoso aí polo medio dividindo e unindo á vez. Pois eu decir que concadro moito con el. É un río pouco desconocido e ten un potencial turístico impresionante, tanto na parte portuguesa como arriba do embalse de Lindoso. Sí, eu tamén concordo. Xa fai tempo, agora últimamente, pois iso, vamos pa parte de arriba, a Lindoso e tal. Eu fai anos que eu pescaba moito por Ponte da Barca, por Cais do Lima. Ao final, se é o Lima, se é o Miño, estamos na mesma problemática, non? Hidroeléctricas, depuradoras ou falsas depuradoras e falta de xestión. E que ao final creo que podría ser o resumo tanto válido para o tramo do Miño como para o tramo do Lima. Non. Porque cando vas pescar por Europa ou cando fuches por Europa ou mesmo a Patagonia, Joan, o que comenta Amador, tú ves que as cousas se fan de outra maneira a nivel de xestión, a nivel de hidroeléctricas, a nivel de un pouco de cuidado dos ríos, como se fan as cousas por aí afora? Sim, eu quando vou, sobretudo no norte da Europa, há uma preocupação muito grande, porque é tudo gerido por associações em que recebem as pessoas que os pescadores que visitam, nomeadamente Noruega, Finlândia, mesmo aqui a Escócia, que é tudo gerido com muito cuidado. Sabem perfeitamente que o rio é um produto turístico de enorme valor. Nós aqui em Portugal não temos as nossas associações, clubes, não têm o peso suficiente, nem têm a noção tampouco daquilo que muitas das vezes têm em mãos, que é a gestão de um rio. A gestão de um rio não é só a pesca, é preciso cuidá-lo o ano todo, é preciso ter uma atenção muito especial para que os habitats não se degradem. E o caso da Patagónia da Argentina, que foi onde eu estive recentemente, ainda há pouco tempo, lá é impensável pescar sem guia, porque eles sabem que aquele produto é extremamente turístico e não deixam que aquilo se degrade sem que haja um guia turístico. Mesmo os guardas florestais, quase todos os dias estamos a pescar e somos visitados pelos guardas florestais. Portanto, isso revela que efetivamente há um cuidado muito grande da gestão dos rios, nomeadamente até pela parte governamental, porque para que os rios se preservem, que estejam sãos, para que não se degradem, porque efetivamente a pesca é um produto turístico de enorme valor. Hai algunha normativa, João, que digas é unha normativa que vai contra os intereses da conservación dos ríos? Hai algunha normativa que che veña á cabeza e coa cal non concordes? Sim, olha, ainda há pouco referi uma, que era, por exemplo, o edital do Lima, mas eu posso dizer que o Minho, por exemplo, há uma normativa que enquanto deixarem pescar de barco, nós aqui chamamos à colher, à amostra, não sei como é que vocês chamam aí, à rapala, que com barcos com dois, três pescadores. pescadores, muitas das vezes os barcos à deriva que depois chegam a locais onde tem nomeadamente salmões e onde tem trutas, e essa é uma das coisas que deveria ser proibido. Nós aqui em Portugal também temos um problema muito grande. A pesca fecha em 31 de julho, ou seja, este mês. Nós, e eu estou muitas vezes ligado também ao Instituto da Conservação da Natureza, não institucionalmente, mas ajudo quando há repovoamentos, quando há. Ainda agora vai haver recentemente em Vinhais um evento organizado pelo ICNF, onde se vai debater estes problemas. E o que eu digo é que, por exemplo, Lindoso, falamos em Lindoso, falamos aqui do nosso querido Rio Lima e Rio Minho. O Rio Minho, entre as duas barragens de Lindoso e Touvedo, poderia-se manter a pesca aberta até 15 de outubro, porque em Espanha há rios, nomeadamente alguns aqui na Galiza, que fecham em 30 de setembro, corrija-me se estou errado, ou em Leão, que fecham em maior parte deles em 15 de outubro. Prolongar a pesca aqui em Portugal era importante, sobretudo em rios que têm caudais regulados por barragens. Os nossos serviços não entendem assim, entendem que a pesca deve fechar no dia 31 de julho. Abrindo mais a pesca, era mais oportunidades que havia para o turismo e para que se movimente pessoas, nomeadamente para as tais zonas rurais onde já estão muito desertificadas, tal e qual como dizias há pouco, onde, tirando a pesca e a caça, ninguém lá vai. E isso é muito importante preservar, nomeadamente alguns rios até pelo menos 15 de outubro. Não é assim em Portugal, termina neste mês, 31, e depois abre também mais cedo, abre 1 de março, que não há necessidade de abrir de 1 de março, que os rios levam bastante caudal nessa altura, mas podia-se prolongar, abrir mais tarde e fechar mais tarde. Essa é uma das ideias que sempre tive. Eu teño unha curiosidade tamén, João, con respecto un pouco da cuestión transfronteiriza. Por exemplo, cando vamos co coche, co carro a Portugal, sempre, ou veñen os portugueses a este lado, sempre botamos en falta, bueno, entre outras cousas, non? Entre outras historias que nos pasan cando atravesamos a raya, un pouco a unificación de criterios, pois, por exemplo, non é normal que te deteñan, que che pidan os papéis ou que te multen e que che inmovilicen o coche. É dicir, a nivel de normativa en tránsito, pois as cousas non están nada unificadas. A nivel de pesca, cando tú ves a pescar a un río galego ou cando Adolfo ou Amador van a un río portugués, pódense encontrar con que as diferentes corpos de guarda dun e do outro lado lle poñan máis problemas por non ser nacionais, digamos que a nivel de permiso, de licencia, hai algún problema? Eu não sei como se passou em Portugal com alguma fiscalização de algum galego que esteja cá a pescar. Eu já fui fiscalizado na Galiza várias vezes. Em Leão, sempre, quase todos os dias. E nunca tive problemas nenhuns na apresentação dos documentos. É óbvio que tens que ter o DNE, o cartão de cidadão, contigo e os permissos e as licenças. Tendo isso e cumprindo as normativas que estão estipuladas, eu nunca tive nenhum problema. Aqui em Portugal, não sei como é que se passa com os espanhóis, aqui há muito pouca fiscalização nos rios, muito pouca mesmo. Há muito mais nas estradas e no controle dos carros, mas nos rios, não, como lhe dizia há um bocado, não há uma fiscalização muito, muito, muito efetiva. Xa aí preguntamos tamén a Joan Francisco Carballo Taboas como ves o futuro, Joan, con respecto do Miño, do Lima, dos ríos, do entorno, da conservación? És optimista ou és pesimista? Não, sou otimista. Eu tenho uma ideia, eu já tenho 54 anos. Há uma mudança generalizada da dos novos pescadores e alguns já com alguns anos que tentam mudar os seus paradigmas de pesca, pescando sem morte, utilizando anzóis sem barbela, não deixando lixo nos rios. Há uma geração aqui em Portugal de jovens que estão a enverdar pela pesca sem morte, nas várias vertentes, não só à pluma, como também à amostra, porque agora há as amostras apenas com anzol e sem barbela. Há uma evolução enorme, enorme em relação à conservação. Relativamente ao Lima e ao Minho, há estes problemas que ninguém pode fazer nada, que são o aquecimento global e as águas aquecendo muito, todos sabemos que é muito mau para as trutas. O Lima precisava efetivamente de uma gestão muito mais adequada para que fosse um rio que trouxesse gente e que fosse um rio emblemático. E, sobretudo, eu penso que de futuro muita coisa se está a fazer, porque nós temos aqui também o nosso entidade que gera os rios, que é a SNF, que está a fazer um trabalho de recolha de genes de várias bacias, de vários rios, aqui no Alto Minho para fazer reprodução de trutas artificialmente, mas com os reprodutores das próprias bacias. Esse trabalho está a ser feito, começou há relativamente pouco tempo, leva uns 2, 3 anos, e penso que de futuro isso dará os seus frutos. Eu estou otimista, eu penso que a pesca não está assim, já esteve muito pior em algum tempo atrás, não está a regredir, está a progredir. Isso é o que eu penso e é o que eu sinto também. Pois Joan Díaz, non sei se por aquí Amador e Adolfo teñen algo a modo de despedida para ti. Nada, pois un saúdo, encantado de escoitarte. E si é certo, eu tamén boto de menos daquela cando había o corpo de vixiancia dos ríos. Foi unha pena que o xuntaran todo na XNR. Porque, bueno, para min a verdade é que sempre foron amigos, coñezo bastantes e tal, e era o bo, era o que quizáis en moitos sitios daqui de Galicia botamos de menos, non? A forma de traballar que tiñan daquela, aqueles gardas. A verdade é que eu pesquei bastante o Mouro, o Lima tamén, o Vez, e sí, logo sí que viñeron uns tempos, quizás por falta de vixiancia, uns tempos pouco máis críticos, pero bueno, o dito, seamos optimistas e veremos. Esperemos que nos escoite. Sim, deixa-me dizer uma coisa que é uma opinião que eu tenho também muito pessoal. Eu penso, e com a experiência que tenho de ter percorrido vários países, que a fiscalização deve ser feita, cada pescador fiscaliza o outro. Deve ser proativa, ou seja, quem está no rio deve fiscalizar o próximo que está e se vir que efetivamente comete alguma ilegalidade, mata um peixe que não está na medida ou mata um peixe que está numa época de defeso, deve denunciar, porque há uma linha de denúncia, como a Espanha também tem, direta para fazer essas denúncias. E eu sou mais de cada pescador deve fiscalizar o outro. Temos que ser proativos quando estamos dentro do rio, quer para nós, quer para quem está ao nosso lado, e não permitir certas coisas que muitas das vezes a gente vê e fecha os olhos. Portanto, nós também somos uns agentes fiscalizadores, pescadores e agentes fiscalizadores. Isso também penso desde há muito tempo. Totalmente de acordo. Joan Díaz, desde Viana do Castelo, habitual participante en campeonatos nacionais de pesca, habitual pescador tamén fora da península, empresario, chef de cociña. Obrigado polo teu tempo, foi un placer, a verdade é que aprendemos moito tamén ca túa versión, cos teus coñecementos. Eu é que agradeço, foi um prazer enorme, estou sempre ao dispor sempre que precisem da minha ajuda e do meu contributo, foi um prazer enorme. Um abraço a todos. Até a próxima, João. Un abrazo. Un abrazo. Pois fantástica tamén a perspectiva de Joan Díaz desde Viana do Castelo, tamén sempre falando un pouquiño do Miño, porque é o que nos une, non é o río que nos une a galegos e a portugueses, mas para os que somos do interior tamén sempre é bonito falar do Lima, ese Lima que nos conecta con Viana do Castelo, que pasa lindoso pa baixo, camiño de Ponte da Barca a Ponte de Lima e acaba naquela medio ría fantástica en Viana. Joan, os dous Joáns, o Francisco Garballo Táboas e o Joan Díaz, a verdade é que foi un gusto escoitalo e hai que repetilo outra vez máis, non sei que vos parece, é que estamos no mesmo barco. Estamos, por suposto. Gústenos ou non. Sí, exactamente, todos no mesmo barco. O sea, non é casualidade, estamos a pé de río, estamos vendo cal é a problemática. Vexo que cuadramos moito hasta no tema de que as administracións teñen que empezar a ver o río e a pesca como outro recurso máis económico. Sobre todo para o turismo. Para o turismo e para o cuidado. Sí, realmente sí, aparte, a ver, de turismo, e estamos vendo que o turismo masivo tampouco é unha solución e todo o turismo que se enfoque a algo matemático e sobre todo o interior, pois é unha boa solución e o único que falta é unha administración valente e que se decida a mellorar as cousas e, por suposto, claro, e deixar de utilizar o río como iso, donde vamos a tapar as vergoñas e, home, a chamadiña de atención ás hidroeléctricas, iso tamén non estaría de máis e non é normal que fagan o que lles parece solo vendo os cartos. Están xogando cos ríos totalmente e están contribuindo a que outras iniciativas non se poidan pór en traballo. Coincidimos, claro que coincidimos. Sí, 100%. En todo, en todo. Vamos xa cumplindo anos, uns máis que outros, pero todos vamos pa diante. Esta cuestión tamén xeneracional de pensar que antes todo era mellor é un tema dos anos ou como estamos escoitando tamén do lado portugués debémoslo relativizar, porque sí que é certo que antes igual había outra protección do entorno, mas tamén antes tirabas unha lavadora ao río sen ningún problema e hoxe a xente, o que comentaba Joan Díaz, cada vez está máis concienciada, os rapaces, a xente nova, son moito máis ecolóxicos e moito máis concienciados co cambio climático que nunca. Sí. Eu creo que ahora mismo estamos pagando os abusos de anos atrás, de hai 20 anos. Claro, antes os ríos estaban limpos, non había hidroeléctricas, pois nosos maiores, nosos abuelos, nosos pais, pois iban ao río e se podían encher a cesta de peixes, encher a cesta de peixes. Ao tempo podíase facer. Pero hoxe en día, pois, eso non o podemos facer porque os peixes tal como están os ríos son agotables. E creo que tamén estamos pagando un pouco esos abusos de anos atrás. Abusouse bastante dos ríos e agora creo que eso axudou a chegar a estes extremos que chegamos. No, certo que o que hai é que vivir acorde aos tempos e se se necesitan cambios hai que tratalos e a natureza misma está cambiando, temos o cambio climático e habrá que adaptarse a iso e ni máis menos, e se xa non se pode encher a cesta, pois non se pode encher a cesta e non queda máis remedio. Se non se pode matar ningunha, pois non se mata ningunha, que tampouco nadie vai a morrer de fame por iso. Eu fixo moitos viaxes a Madrid e moitas veces o digo, daquela se puxo o grito no ceo, había xente que dicía que iban a cerrar bares e o típico antes era Pola lei antitabaco falas? No, pola lei polos controles da alcoholemia. Antes o normal, calquera que iso, xa vamos tendo uns anos, parabas no bar de ruta e o camionero estaba bebendo unha botella de viño e a veces algún tomando un chupito, un licor, un licor e venga, e tira pa diante. E nós tamén o facíamos, o que iba en coche, en furgoneta ou así tamén o facía. Que eu sepa, por iso, polos controles de alcoholemia e a baixada da tasa, Non cerraron bares tampouco, algo cerrarían, pero por outros temas. Entonces todo Dios se adaptou. Hoxe en día, na empresa onde eu traballo, venen moitos camioneros e todos están contentos con eso, e é normal. Entonces é normal que en outras áreas haxa que poñer cambios, aínda que a veces non nos gusten esos cambios. Ao principio non gustan, despois non che queda outra que ilos interiorizando. Acaban gustando. E a cando miras a longo plazo, dices tú: "Pois tiñan razón". Tengan que facelo. Eu, por exemplo, pois no tema da lamprea quixera estar equivocado. Porque xa levo 6 anos dicindo, 6 ou 7 anos dicindo que isto que se acaba, e quixera estar equivocado, pero casi creo que non. Aquí no que no Miño, no Tea e todo iso, eu creo que vai ser testimonial. Sí. Salmón igual, salmón, bueno, salmón, xa na UCI como non se toma un remedio, pero xa urxente, pois. O salmón tamén agotado, como sí. Como comentabades da lamprea, tamén da época dos romanos. Sempre houbo salmón no Miño. Sempre. Sí, sempre. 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 E era dos mellores ríos, antes de freír, era dos mellores ríos europeos, o que os daba de maior tamaño e Sí. É dicir, teríamos un río Miño, pois, como un río noruego. Sería un paraíso para o salmón o río Miño. Pero bueno, está na UCI, xa a punto de desaparición. A punto de desaparición está o noso programa tamén, que a verdade é que estamos disfrutando moito, pero temos que ir poñendo punto final. Si vos fago esta pregunta dentro de 10 anos, 2034, estaremos con 10 anos máis e con máis achaques, imaginadevos que facemos outro programa, o que vos digo, dentro deses anos, dese espacio de tempo, que me diríades á pregunta como está a pesca? 2034. Como vedes pensando no futuro, que me responderíades a cuestión da lamprea, a cuestión do salmón, a cuestión das eléctricas, do entorno, da protección, da concienciación? Que é outra maneira de preguntarvos se sodes optimistas. Dixemos de ser optimistas e seguiremoslo sendo. Temos que ser optimistas. Se queremos aportar algo, temos que ser E optimistas. Ogallá poidamos dicir, pois ole, fixeron os deberes. E que gusto é ahora. 10 anos, quizás o mellor sexa un corto plazo para ver un paraíso, non? Pero sí para ver unha melloría, tranquilamente. Ogallá fora así. Pois con esa melloría e con ese desexo agradecemos moito que viñerades até aquí e que aprendéramos, eu seguro que eu moito, e os ointes seguro que tamén lles prestou, se chegaron ata aquí, esta hora e media de programa, a verdade que foi unha maravilla escoitar de cuestións que son tan importantes e que son tan enriquecedoras. Pois moitísimas gracias, Germán, por a entrevista e por darnos a oportunidade de falar do que nos gusta e das preocupacións que temos ca nosa afición. Sí, é unha afición que vos gusta, que está moi ben que vos guste, pero é que é unha afición que envolve, que involucra moito máis factores, non é como dicir, que me perdoen os amantes, eu que sei, dos avións de papel ou dos amantes de, non sei, dos barcos, é dicir, estos son cuestións que involucran a todo que involucran a todo o mundo. Sí. Nada, comparto as palabras de Adolfo e foi un placer estar aquí con vos e gracias polo convite e moi ben, espero que iso, que por lo menos que eso, seamos optimistas que sigamos sendo optimistas. E empeza a haber un cambio. Moita forza aí nos vosos proxectos, moita forza aí no Arnoia, no TEA, a seguir loitando e a seguir difundindo, divulgando a importancia dos ríos, tanto do lado galego como do lado portugués, en todas partes. Exactamente. Seguiremos. Moi ben, pois vamos a ir acabando. Xa sabedes que estamos no email en galiportuspodcast@gmail.com, podernos escribir o que queirades. Estamos tamén nas redes, en Facebook, Instagram e en Twitter, para que comentedes e nos sigades. Podernos escoitar, xa sabedes, pola Contorna Radio Ari 107.2, sábados de 12 a 1, redifusión os sábados ás 10 e os luns ás 6 da tarde. Estamos, como non, nas plataformas, en iVoox, en Spotify, en Pod Galego e en Apple Podcast, acabando xa esta temporada, hoxe con este programón sobre pesca, sostibilidade, ríos e decencia, moita decencia ecolóxica. Como non, agradecervos a todos que chegarades ata aquí, unha aperta moi grande, obrigadísimo. Hoxe deixámosvos cun tema que nos encanta e que vai moi ben, que encaixa moi ben, aquí nolo aconsellou Adolfo, Trátase un temón de Baiuca que se chama, que mellor, hoxe, falando de ríos, que Ribeirana. Chao, chao, ata a próxima.